Dereitos, obrigas e recursos. As mulleres temos dereito a ser libres de ser quen queiramos, de tomar as nosas propias decisións e de ser tratadas baixo criterios de respecto e igualdade. Estes dereitos aparecen recollidos na lexislación internacional, estatal e autonómica. A violencia de xénero nas súas diferentes formas atenta cara ás nosas liberdades e está tipificada como tal cando se dá por parte da parella ou exparella. Non obstante, calquera caso de violencia machista ten as correspondentes consecuencias penais amparadas noutras leis. Se sofres ou sufriches algún caso de violencia de xénero, que podes facer? Busca apoio no teu entorno máis próximo, círculo de amizades, familia, profesorado. Axudarante a tomar decisións e valorar as mellores opcións para o teu benestar. O 016 é o teléfono dispoñible para estes casos e está dispoñible as 24 horas para chamadas ou por WhatsApp no 600 000 016. A rede de centros de información á muller achega apoio psicolóxico e asesoramento legal. Localiza o máis próximo á túa localidade. Os centros Quérote Máis prestan asesoramento á xuventude en calquera materia e saberán asesorarte tamén nesta. Se te atopas en perigo, contacta cos corpos de seguridade, Garda Civil no 062, Policía no 091 e Emerxencias no 112. Se non esti quen se atopa nesa situación de violencia pero presénciala, actúa, non facelo, faite cómplice. Presta apoio á persoa que a sofre, comprende e acompaña aínda que non esteas de acordo ca súa decisión. Contar con apoio é moi importante para saír dunha situación de violencia de xénero. Pon cara ao agresor, non xustifiques nin obvies os seus actos, facelo normaliza e perpetúa a violencia machista. Se veis que hai alguén en perigo, non o dubides, contacta cos corpos de seguridade e emerxencias e dá conta do que ocorre. A violencia de xénero denúnciase. Ponlle fronte.